queda un mes para a festa da Dorna e todo vai tomando forma. Non só se vivirá unha semana dorneira, senón que hai preparadas máis actividades como o viveiro dorneiro, un campamento para os máis pequenos. Ribeira xa está a facer a conta atrás para vivir a súa celebración máis característica, a festa da Dorna. A Real e Ilustre Cofradía da Dorna avanza na súa organización e o sábado compartiu na Asamblea de Peñas a forma que terá o calendario. O 18 de xullo, a Marea Dorneira fará súas rúas do municipio que volverán a coller as actividades tradicionais desta celebración. Non faltará o enjalanamento, o juateque, a canción de tasca, as carrilandas nin as embarcacións, aínda que haberá algúns cambios nalgúnas actividades. Normalmente a ruta de tapas é sábado e máis domingo. Que pasa? Que porque o domingo está todo o mundo morto pola canción de tasca, que morre todo Dios, parecía que non había moita xente, a hostelería tamén nos dixo que ne facía falta descansar un día, porque senón teñen que cerrar, está a morrer. Entón, que decidimos pasar a ruta de tapas para o viernes este ano, para probar a viernes a mediodía, así tamén dinamizamos un pouco máis Ribeira e un pouco máis levadeiro para todo. E vamos a facer unha cousa nova, o Mercadillo Solidario pola tarde, que seguramente xa nos portales de San Mamé, por debaixo dos edificios. Cas distintas asociacións que es que vamos a colaborar, sabes, estamos colaborando estes anos, como moitas asociacións, Creva, Ambar, Amigos, todas. Entón, se van poñer o mercadillo e van meter os seus produtos. Tamén haberá modificacións no desfile do Facho Dorneiro para facelo máis inclusivo. Este ano estuvemos colaborando con Agape, aquí do Cuerpo Presente. Vamos a ter no, se non me equivoco, no Facho Dorneiro, unha parte na que vamos a intentar limitar o sonido. Por qué? Porque Agape representa as persoas neurodivergentes. Son persoas que teñen hipersensibilidade acústica, TEA, por exemplo, entonces. Queremos que participen na Dorna. Queremos que vivan a Dorna. E non poden ir ali porque, obviamente, con ruido, con as charangas, con bombas, estalidos, non poden. Entón, vamos a poñer un tramo, polo menos, no que non haya sonido, para que poden vivir a Dorna tamén con nós. Vale? Entón, se vedes que un tramo está o sonido un pouco máis baixo, xa avisaremos que tramo ha de ser, estamos mirando, estamos coordinando con eles. Se vedes que nese tramo hai un pouco menos de barullo, non hai que se acabar as pilas, é que estamos respetando. A Dorna non só se vivirá do 18 ao 24 de xullo, senón que os máis pequenos poderán coñecer o que en sí a festa no viveiro dorneiro, que se desenvolverá do 1 ao 31 de xullo. Campamento baseado no espírito dorneiro e no que as súas actividades están directamente relacionadas con todo o que se realiza na festa. Con lo que nos dixeron alguns pais, que empezaba a ser como un campamento máis. O sea, que non tiña nada da Dorna específico. Este ano sentámonos que a empresa que colleu eso e obligámoslle a facer o campamento como se facía os primeiros anos. Cumplindo as cousas da Dorna. Teñen que facer a canción de tasca, teñen que facer as carrilanas, teñen que vivir a Dorna son rapaces. Entón, recordaros que o viveiro este ano vai moi metido un rollo Dorna porque non queremos que sea un campamento máis. Obviamente ten que ser un campamento torneiro, van facer as súas camisetas, van facer todo. Para que se viva a Dorna. Creo que vai ser menos horas como ano pasado, pero ha de estar guai. E o prazo de inscripción aínda está aberto na web da Festa da Dorna. Outra das actividades destacadas son os xogos que se fan en Coroso, aínda que este ano hai algúns que están no aire. Este ano están prácticamente todas as piñas confirmadas que volven a facer os mesmos xogos. Entonces, o tute, a escoba e o póker quedaron colgadas. A piña que os facía, este ano dice que non se poden encargar deles. Non están as persoas que os facían a piña e os demais pois non poden. A gente aquí se pode encargar destes xogos de cartas ou de algún deles, ou sim. Tamén se puxo a data de apertura do estaleiro dorneiro, que será o 1 de xullo, aínda que falta por saber se será na antiga lonxa ou na carpa multiusos. Avanzan tamén os preparativos do baile de gala, que será o 23 de agosto en Torre Xunqueira, que será o punto final á 76 Inxladura, que contará cos mojinos escocíos como cabeza de cartel.